Que tal, saúdos? Arranca o xuizo contra o veciño de Rianxo acusado de tentar matar cun coitelo o seu compañeiro de traballo en agosto do ano pasado. Ampliamos de contado agora os titulares. Activada a prealerta por escaseza moderada de auga no río Lérez en Pontevedra. A Xunta tomou esta medida tras a reunión da Oficina Técnica da Seca, na que se constatou un notable descenso do caudal circulante no sistema do Lérez, cunha diminución moi acusada no último mes. Rianxo contará en breve cunha relación de postos de traballo tras o acordo entre o Concello e os representantes sindicais que tomaron parte nas negociacións. Trátase dun documento clave que busca ordenar e definir os postos, as funcións e as responsabilidades dos traballadores municipais, adaptándose á realidade actual. Ribadumia reforza o seu servizo de recollida do lixo. O Concello incorpora nova maquinaria e case 300 colectores para facilitar a separación e reciclaxe dos residuos. Os novos recursos tamén permitirán implantar un proxecto piloto de recollida porta a porta na parroquia de Couto da Riba. Os traballos de destape do río dos Gafos en Pontevedra concéntranse no seu arranque na contorna dos centros educativos da zona. A intención do Concello é liberar os accesos de cara ao mes de setembro para que as obras afecten o menos posible o funcionamento dos centros. Encontro de música e baile tradicional na Pobra. Trátase da 13ª edición do Encontro de Xiada, unha cita que se vai celebrar este sábado. Serán 3 as agrupacións participantes co grupo canario Parranda de la Aldea de San Nicolás como convidado. Pois con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E comezamos con ese xuizo a un veciño de Rianxo acusado de tentar matar ao seu compañeiro de traballo. Este mércores arrancaba na Audiencia Provincial da Coruña, en Santiago, o xuizo contra o veciño de Rianxo acusado de tentar matar cun coitelo o seu compañeiro de traballo en agosto do ano pasado. A Fiscalía pide para ele unha condena de 12 anos de prisión e a posterior liberdade vixiada por un período de 5 anos por un delito de intento de asasinato en grau de tentativa. Pola súa banda, a acusación particular eleva a solicitude aos 14 anos de cárcere e 8 de liberdade vixiada. Tanto Fiscalía como a acusación particular coinciden en pedir tamén pro acusado outros 3 anos e medio de cárcere por un delito de lesións agravadas á parella da vítima. Tamén reclaman o pago dunha indemnización de preto de 4.000 euros polas lesións sufridas por ambos. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O BNG de Ribeira non tardou en reaccionar ante o anuncio de que Xestur modificará o proxecto do futuro polígono industrial. Os nacionalistas amosaron a súa satisfacción ante esta fórmula que sempre defenderon, din, a pesar do sectarismo do PP que mantivo paralizada a actuación. Dende o BNG lembran que sempre instaron a Xunta a asumir o proxecto, posto que o desenvolvemento do chan industrial é de competencia supramunicipal e cun custo moi elevado para as arcas municipais. O cambio de criterio da Xunta do PP e pros nacionalistas a evidencia dunha estrategia de sabotaxe primando os intereses partidistas por riba dos ribeirenses. Vilagarcía eliminará a curva perigosa do trazado da rúa Fonte Carmoa. Será a Deputación de Pontevedra quen se encargue de financiar de xeito íntegro o custo das obras. Vaino facer a través do Plan Máis Provincia cunha achega de preto de 400.000 euros e a incorporación duns terreos privados de máis de 500 metros cadrados negociada polo Goberno vilagarcián. O proxecto será aprobado este venres en Xunta de Goberno do organismo provincial. Consiste na delimitación da parcela e urbanización dos terreos cedidos ao Concello
concello que se incorporarán á vía municipal da Rúa Fontecarmoa. A intervención permitirá aumentar as condicións de seguridade da vía ou eliminar un punto negro da rede viaria municipal. A rúa ten unha curva moi pechada e estreita, sen apenas visibilidade, sen beirarrúas nin beiravías, nunha zona de elevado tránsito o discorrer polo lateral do Instituto Bouzabrei e as pistas de atletismo. Coas obras, a curva pasará dos 3,8 metros actuais de ancho a entre 5 e 7 metros, dependendo da zona. Na travesía Fontecarmoa, que apenas ten 2 metros de ancho, gañará a superficie do retroceso do muro da finca. Ademais, renovarase a pavimentación, executaránse novos muros de peche e valado perimetral, reporase a sinalización e tamén se levarán a cabo novas acometidas de saneamento, abastecemento e electricidade. É unha obra absolutamente demandada tanto pola veciñanza da zona como toda a xente que utiliza este vial. Bueno, como podedes ver, aquí o muro pois fai que en principio non caiban dous vehículos ao mesmo tempo, que se vai facer é retranquear ese muro e bueno, facilitar así a accesibilidade desta rúa. Que é unha provincia máis alto da historia da Diputación de Pontevedra, que máis recursos pon a prol dos 59 concellos da provincia de Pontevedra, bueno, desde a colaboración institucional entre os concellos e a Diputación pois, bueno, ten que estar aí, non? Sobre todo para mellorar a calidad de vida dos veciños, neste caso de Villa García, e vemos que realmente é unha necesidade pois que fai falla, non? E desde a Diputación ten que estar aí pois colaborando cas institucións. A colaboración entre institucións é fundamental. Activada a prealerta por escaseza moderada de auga no río Lérez en Pontevedra. A Xunta tomou esta medida tras a reunión da Oficina Técnica da Seca, na que se constatou un notable descenso do caudal circulante no sistema do Lérez, cunha diminución moi acusada no último mes. Os técnicos atribúen esta situación á falta de precipitación, salvo episodios de chuvia puntuais en maio e xuño e elevadas temperaturas que incrementan a evaporación da auga. No caso de Pontevedra, valorouse tamén o aumento da poboación que se rexistra durante o verán nos concellos que dependen dos encoros desta zona. Ante esta situación e tendo en conta as previsións meteorolóxicas para xullo, que anticipan un inicio marcado polas altas presións e o tempo seco e unha segunda quincena sen cambios significativos, acordouse decretar a prealerta. A decisión implica realizar un seguimento intensivo da situación meteorolóxica e dos niveis de ríos e encoros no sistema do Lérez, así como das posibles incidencias que se detecten. Ademais, prevense medidas de concienciación dirixidas á cidadanía, realizar un uso responsable da auga, evitando o enchido de piscinas ou o rego con auga potable, ducharse en vez de bañarse, utilizar as funcións eco dos electrodomésticos ou evitar malgastar recursos pechando a billa cando non se utilice. En canto aos concellos afectados, a Oficina Técnica da Seca recomenda minimizar os consumos municipais que non sexan esenciais, como o baldeo de rúas, o rego de parques e xardíns ou as duchas de auga potable nas praias. Cambiamos de asunto. A Consellería do Mar continúa coas sinaturas dos convenios de colaboración coas distintas confrarías da zona coa fin de mellorar as súas zonas de produción marisqueira tras os temporais do pasado inverno nas que se viron moi afectadas. Un dos últimos acordos realizados foi co Pósito Rianxeiro. No documento asinado pola titular de Mar, Marta Villaverde, e o patrón maior, Miguel Ángel Iglesias, contémplanse todas as medidas deseñadas pola confraría para a mellora dos seus bancos marisqueiros e que serán financiadas na súa totalidade pola Consellería do Mar, cun investimento de preto dos 860.000 euros, cofinanciados nun 70% polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura. O plan de restauración estenderase sobre un total de 21 bancos marisqueiros, que suman no seu total unha superficie de algo máis de 1,5 millón de metros cadrados. Unha das principais accións a desenvolver será a sementeira manual de 5 millóns de unidades de ameixa babosa. O proxecto, que compensará as tarefas de rexeneración de 94 mariscadoras a pé integradas no plan, estipula tamén a limpeza dos areais, o control de depredadores e quendas de vixilancia. Dende o Pósito Rianxeiro valoraron moi positivamente este acordo, que agardan de os seus froitos o máis axiña posible,
axudando a compensar en certa medida as importantes perdas económicas que dende hai anos padece o Pósito. A ver, a situación económica é mala polo aspecto de que de un futuro non se ve que isto mellore a hora da produción. Vivimos do porcentaje de ventas do marisqueo, e o 80% é marisqueo desta cofradía, eu supoño que das outras é máis ou menos igual é o porcentaje, e vemos que ao non haber produción de marisqueo que isto vai decaer de por sí. A situación é que nos temos que adaptar ás novas facturacións das cofradías porque non queda outro remedio. E Vilagarcía prepárase para garantir a seguridade cidadá durante os principais eventos que acollerá durante o verán. Este mércores o Concello acolleu a reunión da Xunta Local de Seguridade na que se planificaron os dispositivos para estas celebracións. Así acordouse reforzar a presenza policial e da Garda Civil nestes eventos, pensando especialmente na Festa da Auga que o ano pasado congregou máis de 55.000 persoas. Por parte da Policía Local, o propio día da Festa de Agua, instalarase como ano pasado un posto de mando avanzado, onde se coordinará, digamos, a vixiancia de toda a zona, coa instalación de cámaras en determinados puntos da localidade, como sempre por parte do Servicio Municipal de Emerxencias, coa contratación dunha ambulancia. Pois se visualiza ese incremento de persoas pola tarde e ese cambio de hábitos que tende a alongar a festa todavía máis, non? En ese sentido, pois tamén se vai traballar para dar cobertura, digamos, a toda a celebración. Do destacamento de tráfico, pois hai un plantexamento de intensificar os controles de alcohol e drogas, xunto coa colaboración ca Policía Local nas zonas de ámbito desta, que eu creo que é moi importante, porque é moi importante esta chamada responsabilidade dos conductores a hora de consumo de sustancias e de alcohol, que indudablemente supón un risco importante para eles e para o resto dos cidadáns. Tamén contarán con dispositivos de seguridade reforzados as outras principais citas do verán vilagarcián, o Atlantic Fest, que se celebrará os días 17, 18 e 19 de xullo, e o combate naval previsto pro sábado 22 de agosto. No marco desta Xunta Local de Seguridade, o subdelegado do Goberno deu conta tamén dos datos de criminalidade rexistrados en Vilagarcía no primeiro semestre deste 2026. Segundo a Velosada, o conxunto dos feitos delitivos subiu un 7% pola incidencia da ciberdelincuencia. Sobre os demais tipos, apuntou que os delitos graves, como roubos con forza en vivendas, subiron un 0,8% respecto ao ano anterior. No caso dos leves, como os furtos, tamén se rexistrou un lixeiro incremento. Así as cousas, o subdelegado apuntou que a previsión é que ambos diminúan no segundo semestre do ano, dado que a banda itinerante que se dedicaba a roubar en vivendas da provincia xa foi identificada pola Policía Nacional e, polo tanto, xa non actúa. En canto aos furtos, agárdase unha diminución porque está prevista a entrada en vigor da nova lei de multirreincidencia. No que respecta á violencia de xénero, o representante do Goberno comentou que en Vilagarcía están actualmente activas 95 ordes de protección bioxen, das cales 12 presentan risco medio e 83 baixo. Non existe ningunha de risco alto ou extremo. A tenente de alcalde de Vilagarcía explicou que para a Festa da Auga o Concello volverá a contratar unha ambulancia dotada cun médico e unha enfermeira. Tania García sinalou que debería ser competencia da Consellería de Sanidade, máis aínda cando se vende trasladar a ambulancia medicalizada a Sanxenxo durante o verán. Precisamente o Goberno local buscará elaborar unha declaración institucional co resto de partidos da corporación para reclamar o seu regreso. Será na Xunta de Voceiros prevista para este venres. Nos parece que os Sergas que nos ven de retirar a ambulancia medicalizada para levála a Sanxenxo, que nos pidan a nosos concellos que fagamos un esforzo. Nos parece absolutamente incoherente por parte dos Sergas e, unha vez máis, incidir na necesidade de que Vilagarcía, a comarca, necesita unha ubicación constante dunha ambulancia medicalizada aquí en Vilagarcía. Moitos colectivos que están trasladando, neste caso, ao Concello e ao Goberno, esa necesidade e esa reivindicación desa presencia da ambulancia e, polo tanto, neste caso vamos a tratar de, entre todos os grupos da corporación, asinar unha declaración institucional reivindicando esa presencia da ambulancia en Vilagarcía. Ribadumia incorpora nova maquinaria para a recollida do lixo e case 300 colectores. Ampliamos despois da publicidade.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Os traballos de destape do río dos Gafos en Pontevedra concéntranse no seu arranque na contorna dos centros educativos da zona. A intención do Concello é liberar os accesos de cara ao mes de setembro para que as obras afecten o menos posible o funcionamento destes centros. Este mércores o alcalde visitou a intervención que cualificou como exemplar pro futuro urbano. Xa se poden ver os primeiros avances das obras de renaturalización do río Gafos ao seu paso por Campolongo. Hoxe o alcalde visitou a intervención que comezou pola contorna dos centros educativos na entrada pola rúa Xeneral Rubín. Os traballos que están facendo ahora son os máis oscuros, máis farragosos e non teñen visibilidade, pero sí que se está avanzando ao ritmo que se contaba que se estuviera avanzando. A prioridade actual das obras centrase na área situada entre os centros educativos debido á limitación de espazo e á necesidade de realizar excavacións e contencións de terra. Os traballos avanzan para que este tramo quede libre antes do inicio do curso escolar en setembro. Neste sentido, xa se iniciou a reposición do saneamento na marxe esquerda, á altura da escola infantil. Esta se a executar a zapatada pasarela peonil máis grande do proxecto, que contará con 12 metros de ancho. Agora mesmo a parte máis complexa é o tramo que está entre os colexios pola falta de espacio que temos, todas as excavacións que hai que facer, toda a parte da contención das terras necesarias, toda a excavación que hai que facer. Ese é agora mesmo o punto máis crítico do proxecto. Quixemos acometelo agora mesmo para podeis despois, no inicio do curso, tratar de que esa parte estivera xa expedita. A previsión técnica establece que o levantamento continuo das tapas de formigón da canle comezará durante o mes de xullo neste mesmo tramo, para despois continuar río arriba. De que isto vai a ser unha obra maravillosa para Pontevedra, con certa complexidade, pero que vai a devolverlle a vida ao río en Campolongo e que vai a ser, eu creo que valorada positivamente por toda a cidadanía. No seu avance, as obras afectarán tamén o Parque Infantil de Campolongo. Segundo informou o rexedor, nas vindeiras semanas desprazaranse parte dos xogos para que os operarios poidan traballar neste punto. Dos aparatos que son para nenos maiores se vai a trasladar, acercalo máis á piscina, os dos nenos pequenos van a quedar aquí. Eses aparatos se van a trasladar e se van a repoñer no sentido de deixalos perfectamente, como se dice? Homologados técnicamente como se fora a primeira vez, e esperemos que eso en setembro, ao largo do mes de setembro, este xa disponible. Recordemos que este proxecto de renaturalización do río Gafos conta cun orzamento de 4,1 millóns de euros e un prazo de execución de 12 meses, ata o 17 de maio do vindeiro ano. A intervención realízase nunha superficie de case 22.000 metros cadrados. A Xunta licita as obras da senda peonil e ciclista da PO 313 entre Cadro e Cadrelo, no concello de Marín. A conselleira de Infraestructuras avanzou este mércores a contratación dos traballos para este novo itinerario orzamentado en máis de 740.000 euros. Que estamos a facer? Pois fomentar, por suposto, a mobilidade sostible, pero tamén é moi importante a seguridade viaria, tanto de veciños, por suposto, pero tamén dos visitantes. Queremos seguir a dar a coñecer este fermoso concello que é Marín, non só para os seus veciños, senón tamén para os seus visitantes. Hai unha parte desta obra que vai a facer a Xunta, como efectivamente o tema de mobilidade e seguridade, e tamén por parte do concello vai a ir en paralelo, sobre todo, aos servicios que esta zona carece, como é o saneamento, e que, polo tanto, se irá facendo a par. Creo que é unha oportunidade, sen dúbida, para ofrecer servicios de calidade, sobre todo para que os veciños desta zona conten con infraestructuras con alto nivel e calidade urbanístico, polo tanto, seguimos avanzando. O novo itinerario na PO 313, estrada que une Marín e Moaña, estenderase ao longo de case 1 quilómetro de percorrido na marxe esquerda do viario e terá unha anchura de entre 1,80 e 2,20 metros. Ademais, a actuación incluirá obras complementarias para garantir a funcionalidade da senda, como a habilitación dunha parada de autobús e a execución de varios treitos de baranda ao longo do percorrido. A Llegue destacou que a plataforma de contratos de Galicia xa recolle esta licitación e sinalou que as empresas terán de prazo ata o 3 de agosto para a presentación das súas ofertas. A intención é adxudicar as obras ao longo deste segundo semestre do ano. O prazo de execución será de 12 meses. A conselleira destacou que este novo treito de senda sumase aos anteriores executados nesta estrada desde Coirados e Pardavila
ata Cadro, de xeito que se completará un itinerario seguro para os desplazamentos a pé ou en bicicleta ao longo de 5 kilómetros. A mellora do saneamento é unha das prioridades do actual executivo de Noia. Dende a súa chegada ao goberno realizaron unha serie de investimentos na rede de pozos de bombeo que presentaba un funcionamento moi deficitario. As obras de mellora da edar de Noia cometidas por Augas de Galicia estarán rematadas a finais de setembro. Aínda así, a entrada en servizo da depuradora non solucionará por completo os problemas de saneamento, posto que tan só depurará ao redor do 40% das augas. Provocou unha intervención de urxencia por parte de Augas de Galicia, do que estamos satisfeitos, para solucionar o problema da depuradora que teñía que entrar en funcionamento o día 30 de xuño deste mes, pero que un retraso de obras entrará seguramente en funcionamento o 30 de setembro. Un retraso razonable dentro dunha obra desa magnitude, vale? Bueno, é unha depuradora que non soluciona definitivamente os problemas de Noia, eso hai que decilo, pero vai a depurar os niveles de cando a depuradora inicial se montou, que depura máis ou menos o 40%, creo que é, das aguas residuais, vale? Que quede este claro, porque non é unha depuradora nova que a partir de agora vai a depurar todo o saneamento de Noia. Que non nos equivoquemos, que habría que facer outras cousas para chegar ao 100% da depuración. Entre elas, a mellora da rede dos pozos de bombeo na que o Concello de Noia está a realizar un importante investimento, xa que presentaba un estado moi deficitario. Unha das actuacións prioritarias acometerase no pozo de Abruñeiras. Unha actuación íntegra, completa, de restaurar o pozo que estou indicando agora, que está licitado e está adxudicado agora, vai empezar a obra. Vai a meter unha bomba nova con un sistema de trituración, antes era un sistema de peines que non funcionaba. Estamos facendo unha obra importante de restauración do pozo que está no Muelle do Marqués, que é outro dos principais, vale? Que aí non se cambian o sistema de momento, pero vamos a facer unha inversión importante, que se van a todo o sistema de cadenas, se va a poñer un sistema de cadenas novo e un sistema de engranaxe, que é o que move os peines de filtrado da porquería. Cambiamos íntegramente as dúas bombas que había no pozo do Río do Porto, que recollía todo o que en zona de Oroski e demais, que non funcionaban tampouco, e se puxeron dúas bombas novas. Tamén está prevista a sustitución do pozo da Albariza e a posta en marcha do da Barquiña, parado dende 2022. Xunto a estas melloras, o Goberno habilitou unha partida para a adquisición dun camión dotado cun aspirador de pozos que permitirá o correcto mantemento da rede. Ribadumia reforza o seu servizo de recollida de lixo. O Concello incorpora nova maquinaria e case 300 colectores para facilitar a separación e reciclaxe dos residuos. A compra supuxo un investimento de 490.000 euros o aveiro do plan da Deputación de Pontevedra PON 2030, cunha achega de 200.000 euros da Administración Provincial. Os novos recursos tamén permitirán implantar un proxecto piloto de recollida porta a porta en Couto da Riba. Un novo camión RSU, outro camión satélite, un lavacontedores e case 300 colectores de lixo. Son os novos recursos que o Concello de Ribadumia incorpora ao seu servizo de recollida municipal. Para nós o medio ambiente é algo moi importante. Estas cuestións ou estes proxectos non son fruto de un día de traballo, son fruto de meses de traballo, ou mellor incluso algún ano de traballo. Esta compra enmarcase nun proxecto que o Concello presentou ao programa PON 2030 da Deputación de Pontevedra, orzamentado en 494.000 euros. Así recibiu unha chega de 200.000 euros da Administración Provincial. Os cartos restantes procederon de fondos propios. O Concello de Ribadumia lle dou un enfoque hacia unha área que moitas veces non é común. Vende máis facer grandes obras, humanizacións, e o tema do compromiso con medio ambiente é algo que aquí se está a realizar. O novo servizo que xa está a poñer en marcha o Goberno local inclúe o reparto dunha nova rede de contedores por todo o termo municipal, que consta de 122 unidades de amarelos, 122 azuis e 50 marróns para fracción orgánica. Ademais, o Concello pon en marcha un proxecto piloto para implantar a recollida porta a porta nun cento de fogares da parroquia do Couto de Arriba. É algo que temos que traballar, que todos os concelleiros somos conscientes de que temos que dar un paso, temos que concienciar moito aos nosos veciños, pero tamén estamos seguros de que vai ser un proxecto moi interesante e moi importante para Ribadumia. O obxectivo do Concello é ter implantado este novo servizo de recollida porta a porta no prazo dun mes. Antes ten previsto celebrar reunións cos veciños para coordinar o seu funcionamento.
A Rianxo contará en breve cunha relación de postos de traballo tras o acordo entre Concello e representantes sindicais que tomaron parte nas negociacións. Trátase dun documento clave, segundo as propias palabras do alcalde, que busca ordenar e definir os postos, as funcións e as responsabilidades dos traballadores municipais, adaptándose á realidade actual. Fito e histórico, así o define o alcalde Julián Bustelo, acordo acadado con representantes dos traballadores que por unanimidade decidiron aprobar a proposta da relación de postos de traballo, a primeira da que disporá este concello na súa historia. O documento será unha ferramenta clave para ordenar e definir os postos, as funcións e sobre todo as responsabilidades dos traballadores municipais, adaptando a organización municipal á realidade actual. De documento histórico por esa cuestión de ser a primeira vez que o temos, pero como tamén transmito sempre que non falo desto, non? O que é un primeiro paso a futuro, dotándonos dunha ferramenta en que os traballadores van poder, os traballadores e a parte da empresa, non? Van poder botar man para de maneira periódica, ano a ano, pois ir facendo os cambios oportunos, as actualizacións oportunas e adaptando tamén as circunstancias do día de hoxe ás circunstancias de cada un deles, non? Por tanto, bueno, un paso importante, un paso histórico, pero que non deixa de ser tamén o primeiro de un longo camiño que nos outros consellos vemos como habituais, modificacións periódicas de RPT, non? No noso caso non puido ser así, porque vemos con esta parálisis nese sentido durante moitísimos anos, vai deixar de selo e vamos ter ese importante documento que ademais é un documento vivo e que ano a ano se vai ir actualizando e se vai ir axustando á realidade. A idea que manexa o goberno rianxeiro que a proposta sexa levada xa a pleno este mes de xullo para a súa aprobación inicial. Máis de 250 nenos e nenas participan no programa de conciliación desenvolvido polo Concello de Rianxo este verán. Os campamentos divididos en 3 sedes cubrirán todo o período non lectivo cun horario ampliado con respecto á edición anterior. O alcalde e a concelleira de Servizos Sociais de Rianxo visitaron esta mañá os nenos que participan nos campamentos de verán, que se desenvolven en 3 sedes distintas, os colexios Brea Segade, Ana María Dieguez e o IES Félix Muriel. Na presente edición participan 261 cativos que gozan dunha oferta de lecer e deportiva ao tempo que as súas familias poden conciliar durante o período non lectivo. Un ano máis son 3 novas sedes nas que se leva a cabo o campamento, no Instituto en Rianxiño, aquí no Brea Segade en Taragoña e no Ana María Dieguez en Asados. Son un total de 261 nenos e nenas que participan este ano, porque consideramos que está sendo bastante atractiva a oferta que se desenvolve, que ofertamos desde o Concello. Recollendo ademais as demandas dos usuarios, o Concello ampliou este ano o horario de 10 da mañá a 2 da tarde, complementando co servizo de madrugadores a partir das 8 da mañá. Como principal novidade que este ano, ademais de ampliar as semanas do campamento, desde o 22 de xuño ata o 4 de setembro, ambos incluídos, ampliamos tamén o horario desde as 10 da mañán ata as 2 da tarde e nas 3 sedes a maiores temos o servicio do Plan Madruga desde as 8 da mañán. Entonces consideramos que está sendo unha oferta bastante atractiva para as familias e poidan conciliar. Na visita realizada esta mañá, os responsables municipais puideron constatar o bo desenvolvemento da actividade. E a Pobra acollerá este sábado a 13ª edición do Encontro de Música e Baile Tradicional de Xiada. Serán 3 as agrupacións participantes, co grupo canario Parranda de la aldea de San Nicolás como convidado. Xiada segue a traspasar fronteiras cos seus encontros de música e baile tradicional. Nesta 13ª edición, que se celebrará o sábado, acompañará o grupo anfitrión a banda de música tradicional Suevia do Porto do Son e a Parranda da Aldea, procedente do municipio canario da aldea de San Nicolás. Nesta edición reuniremos sobre o escenario preto de 100 artistas. Temos a honra de contar coa Parranda da Aldea de San Nicolás, chegada dende a aldea de San Nicolás en Gran Canaria, coa banda municipal BMT Suevia de Porto do Son, que compartirán escenario con nós, coa Asociación Cultural Xiada. Nunha xornada que estamos seguros será unha auténtica festa de música e do baile tradicional. Quero destacar tamén que a Parranda da Aldea de San Nicolás chegou onte, día 6, á Pobra do Caramiñal. Durante toda esta semana permanecerán aloxados no camping Ría de Arosa 1, onde poderán coñecer a nosa vila, gozar da nosa paisaxe, do noso patrimonio, das nosas praias e, por suposto, da nosa gastronomía.
Permanecerán entre nós ata o vindeiro domingo día 12, convertendo esta visita nun verdadeiro intercambio cultural e humano. A organización do encontro corre a cargo da Asociación Cultural Xiada en colaboración co Concello da Pobra, que achega unha partida económica de 1.500 euros, ademais de medios técnicos e persoais para o desenvolvemento da xornada. Gracias a ese traballo de todo o ano, citas como, por exemplo, este encontro, xa teñen na nosa axenda unha data, na nosa axenda cultural. É un encontro que xa se espera, que chega ao verán e en xulio xa se espera con el, e creo que é unha actividade ademais que enriquece moito o calendario cultural, porque é algo que gusta, que lle gusta moito a xente, tanto de aquí, pero tamén a xente que nos visita nestas datas. As actuacións darán comezo ás 9 da noite na praza do Cantón da Leña. El Lousame atópase inmerso no verán cun programa de actividades do máis dinámico tanto no ámbito deportivo como cultural e musical. Entre as citas máis destacadas figuran o verán activo, as noites de cine e a bibliopiscina. Vai ser un verán en Lousame moi dinámico. Vamos a tocar todos os ámbitos, tanto a nivel cultural, deportivo como musical, con importantes novedades. E esperamos que isto sirva tamén para chegar a todo tipo de públicos, sea infantil, xuventude e non tan xóvenes. Unha das citas máis destacadas da programación estival de Lousame é o verán activo, que se desenvolverá entre os 3 e o 7 de agosto a cargo da rede de voluntariado do Concello. O noso verán activo que vai ser este ano dende a semana do 3 ao 7 de agosto. O horario, este ano decidimos outra vez facelo todo o día, porque consideramos que a xente está contenta e lle gusta este horario, e a chegada dos nenos vai ser ao pabellón ás 9 da mañá e a recollida será ás 8 da tarde. Tamén queremos decir que se algún pai ou unha familia necesita deixar o neno antes das 9 da mañá, pode facelo a partir das 8:15, porque ali están os técnicos traballando dende moito antes para recoller os vosos rapaces e que poidades marchar tranquilos aos vosos traballos. Haberá tamén noites de cine con 2 sesións, o 12 de agosto en Camboño e o 19 na Casa da Cultura. Durante todo o verán desenvolveránse ademais as Leisure Activities en inglés e o obradoiro de bibliopiscina. A gran festa de peche de actividades será o 28 de agosto nas instalacións da piscina municipal. E así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.